Ben, boas tardes a todos. Grazas pola vosa asistencia a este acto de presentación da síndrome de Hayford. Este poemario, escrito pola nosa veciña Natalia, recibiu este ano o premio O Facho, convocado pola Asociación Cultural O Facho, e debemos decir además que foi un premio outorgado polo xurado de forma unánime, non? Editado ademais pola editorial Nova Medulla Editores, que se dedica, está especializada en poemas, en poetas, edita libros dedicados á lírica. Esta obra, titulada así A síndrome de Hayford, utiliza as personaxes de Rita Hayford como Rita ou Gila, que digo, o Adama de Xangai, para debruzarse sobre a sociedade contemporánea, o tempo que achega, entre outros temas, unha crítica ao patriarcado. A autora do libro, como xa dixen, Natalia Anoso, nacida en Vilaronte en 1983, é licenciada en xornalismo e doutora en comunicación audiovisual e publicidade pola Universidade de Santiago de Compostela. Traballou en Antena 3, no Xornal de Galicia, e na actualidade desenvolve a súa actividade profesional no Servizo de Prensa da Universidade de Santiago de Compostela. Este é o seu primeiro poemario completo, é un moi bo principio, obter así un premio, na que xa ten participado outras veces en poemarios con outros autores. E sin máis, deixo-vos con ela para que vos explique un pouco de onde xurdiu toda esta obra e que nos lea algunhas dos nosos poemas. Moitas grazas por presentar. Bueno, quería comenzar dando, por suposto, as grazas á Pomba do Arco por organizar este acto de presentación e, por suposto, a Librería Bahía por acollelo. De feito, lembraba, hai un anaco na casa, que o primeiro texto que me publicaron foi grazas ao certame da Pomba do Arco, cando debía de ter un 9 ou 10 anos, un relato curto, non? Así que, bueno, estou moi agradecida, non? A min gustame escribir, non me gusta demasiado falar. Ademais, me parece complicado falar sobre o que un ou unha escribe, non? Así que o que vou intentar facer un pouco é dar unhas pequenas pinceladas sobre o que é a síndrome de Hayford, pero tampouco sen entrar en moito detalle, porque a min gustame tamén deixar un pouco de espazo e de liberdade ao lector para que faga a súa propia interpretación, non? Eu sempre digo que cando nos achegamos a un libro facémolo coa nosa propia mochila de bagaxe cultural, experiencias vitais, circunstancias, o propio momento da vida, non? E ao final a lectura é un choque, non? Entre o que o autor ou autora depositou no texto e despois o que o lector ou lectora atopa ou quere atopar aí, non? Entón, bueno, un pouco a grandes rasgos, o que eu quería facer ou no que eu estaba a traballar en inicio eran unha serie de poemas que eu estaba agrupando baixo un título provisional que era o de As Transformadas. En esa serie de poemas eu estaba abordando un pouco o principio de dualidade entre o que somos e a imaxe que proxectamos na sociedade, non? A min hai unha frase dun novelista norteamericano xa finado, Philip Roth, un dos meus escritores favoritos, que era un home que vivía prácticamente completamente aillado da sociedade, dedicábase por completo a escribir 7 días á semana, todas as horas prácticamente, só paraba para dormir, e tan só saía cando lle tocaba presentar algunha novela, non? En unha entrevista, el dicía algo que a mí me chamou moito a atención e que naquele momento me pareceu un pouco exagerado, estou falando mellor de hai 10 anos, unha cousa así, pero que hoxe en día me parece que está de gran vixencia, non? Philip Roth dicía que as pantallas estánnos devorando. Me parece que é unha frase realmente certa, non? E me parecía que esa era unha idea que quería plasmar, non? Esa diferencia entre o que somos e esa imaxe que proxectamos. Unha imaxe que moitas veces está sometida a modas, a cánones estéticos, a patróns culturais, moitas veces pouco saudables, enfermizos, e que creo que nos afectan moi especialmente ás mulleres. Esa era un pouco a idea xeral dos textos nos que eu estaba a traballar, cando un pouco por azar din unha frase que se lle atribúe á actriz Rita Hayworth, non? Direi que este non é un libro sobre Rita Hayworth. Eu non son especialista na figura de Rita Hayworth, nin pretendo selo, non? O que eu sei dela é probablemente o que sabemos a meirande parte das persoas que estamos aquí.
foi unha actriz moi importante no cinema de Hollywood dos anos 40 e 50, que protagonizou películas como Hilda, como A Dama de Xangai, na que foi dirixida pola que era a súa parella naquel momento, o seu marido, o cineasta Orson Welles, que é ademais o fotograma que aparece na portada do libro, e un pouco aí remata o meu coñecemento, non, da actriz, un coñecemento moi superficial. Pero xa digo que un pouco por azar din con unha frase que a mí me chamou moito a atención. Esta muller, ao parecer, nun momento da súa vida, di que os homes se achegan a ela porque queren coñecer a Hilda e que se sinten profundamente decepcionados cando despois acaban coñecendo a Rita. E esa frase me pareceu que era un paraugas perfecto para abarcar un pouco toda esa serie de textos nos que eu estaba a traballar, non? Porque precisamente abordan esa diferencia entre Hilda e Rita, entre o que somos e o que proxectamos, non? Vivimos como nunha especie de sala de proxeccións permanente, non? Eu creo que o feito de que as persoas anónimas como nós poidamos acceder ás tecnoloxías da información e da comunicación e construir o noso propio discurso e incluso construir o noso propio público ten unha parte positiva, pero tamén ten unha parte ás veces moi enfermiza e moi negativa, non? Esa era un pouco a idea global dos textos. A primeira serie de poemas que vou a ler están agrupados baixo un título que se chama A Caverna, no que eu fago un pouco de repaso a unha serie de mulleres as que eu admiro. Aparece a propia Rita Hayworth, aparece a pintora Frida Kahlo, aparece Zenobia Campoubí. Se eu vos pregunto quen é Zenobia, moita xente me dirá Zenobia era a muller de Juan Ramón Jiménez, non? Pero para min Zenobia era moito máis que iso, non? Foi unha das primeiras feministas do Estado español, era escritora, era traductora, moito máis que a muller que estaba á sombra de Juan Ramón Jiménez, non? Entón, vou a ler esa serie de poemas, dos que creo que xa dixen bastante para non querer despois orientar a lectura dos lectores, pero con iso vou a comenzar. Titúlase A Caverna. Mordaza en boca, mans soltas, como lobas de sombra. Na cova, a muller esculpe a caza. No libro, o home descubre a lapa. Xeracións mozas ciscan papéis na fogueira. Descubriron que a mazá de Eva resulta máis suculenta con cabelo de anxo por enriba. É o poema unha pira funeraria, onde os berros nunca se apagan. Voces antigas e políglotas. A risa de Zenobia, o acento de Frida. Curtar as unllas coa tesoira e non limar. Só deixar que medren ata que se enganchen nos pantis. As primeiras mulleres tamén plantaron as primeiras labaradas. Pirómanas, transformadas. Foi na vosa cripta onde se abrigou a palabra. Pero como puido ser tan bruta? Os seus tenros 11 anos e non se lle ocorre outra cousa que arrincar unha ameixa da árbore cos seus propios dedos. As mans, antes tan metálicas, e agora recubertas por sangue alieníxena, con recendo a peixe. Non tivo o valor suficiente como para negarlle o saúdo e limpar a pel contra a saia do domingo. Era ela a súa proxeneta. Recoñeceuna de inmediato. Debía renderlle culto, levala en procesión cada mes e marcala no calendario cunha cruz vermella. A proxeneta é ante todo unha empresaria con mentalidade capitalista. Ela non atende os teus desexos. Ela só anela multiplicar a súa riqueza. Na discoteca todas activades o control remoto. E canso inventar un baile axeitado para cada canción. Igual na guerra, se queres vencer, precisas disciplina de soldado e oído de tuberculosa. Cando se presentan, danche 2 bicos coa boca aberta e mollancha cara. Saímos dar unha volta, aquí vai moita calor. Mesmo a piques de transformarte, segues a ser unha nena moi obediente. Cada vez máis distinta e toda unha recua de cadáveres tras ela.
disfrázase cos seus uniformes militares, coloca os seus dedos como pendente, a súa córnea como colar. Porque elas xa non son como as de antes, como as súas aboas que debían casar virxes antes dos 30. Elas locen o rostro carbonizado das actrices. As transformadas exíxenlles cada vez máis experiencia para obter un bo emprego. Afastou o cabelo de diante da faciana, para despois queimalo cun tinte loiro platino. Orson explicoulle: era preciso acabar con Hilda. Necesitaba asasinar a Hilda. Hilda non era a protagonista da súa película. Rita albergaba a súa propia versión dos feitos. Men fell in love with Hilda, but they wake up with me. Espertan tristes. Todos espertan tristes. El tamén. Logo do desastre, observou con lentitude a dama de Xangai, multiplicada a través dos espellos, lista para dar lume co seu revólver. No seu novo traxe de muller fatal, veuse tan distinta e tan igual que non puido máis que pensar na fatalidade do seu destino. Foi entón cando o director berrou acción, e ela non tivo máis remedio que disparar. Este último poema que pecha esta secuencia de textos é precisamente o que está vinculado coa portada do libro, non? É un diálogo ficticio entre, digo ficticio porque o inventei eu, non descoñezo si existiu en algún momento unha conversa destas características entre Rita Hayworth e o seu marido Orson Welles, non? Rita protagoniza a película Hilda e tempo despois protagoniza a Dama de Xangai, onde é sometida a unha transformación física radical, non? Cambio de cor de pelo, etc. Entón eu me imaginei un pouco precisamente como puido contemplar a fatalidade do seu destino, non? Na que se veu tan distinta e tan igual, non? Sempre envolta por esa aura de muller fatal da que non conseguía desvincularse, non? Remato falando de Rita Hayworth nesta secuencia de poemas, pero esta secuencia de poemas abordan un pouco dende as mulleres, as primeiras mulleres que tamén plantaron as primeiras labaradas, non foi o home só que descubriu a lapa, creo que algo tamén o mellor tiñamos que dicir as mulleres, non? Nesa frase que forma parte do imaginario colectivo, pasando pola historia dunha nena que vai descubrindo e que se vai atopando, non? Coa súa condición de muller, non? O seu tránsito cara á idade adulta. A seguinte serie de poemas que vou a ler e que están agrupados baixo un título que se chama A Obra, fala un pouco dese ideal de perfección e dese ideal de beleza que nos persegue, non? Como vos decía antes, non? Na sociedade na que vivimos. A min gostame dicir que o sistema sobrevive grazas a esa obsesión pola beleza, non? O capitalismo ten os seus defectos e as súas virtudes, pero probablemente se lle tivésemos que buscar algún defecto é que consumimos porque necesitamos paliar carencias que moitas veces son inventadas. Dende esas pantallas que nos devoran nos están dicindo, non, constantemente que se mercamos determinados elementos, se nos peiteamos de determinada forma, se vestimos dun xeito determinado, nos imos a ir achegando cada vez máis a ese ideal de perfección. Pero as modas cambian cada ano, a roupa é diferente cada ano, o peiteado é diferente cada ano, non? Entón esa carencia é infinita, é imposible de subsanar. E aí estriba precisamente a supervivencia, non? do sistema. E esta serie de poemas falan un pouco da obsesión pola beleza, non? Eu sempre digo que creo que é unha obsesión que nos afecta, especialmente ás mulleres. Escribirche un poema a ti, o mentireiro que se atreve a dicir que non a ama, a pesares da súa fealdade monumental. E que vai facer agora con toda esa transformación que a corroe? Cara onde envía os vermes que se alimentan da súa orixe e lle perfilan os ollos de cor negra. Pétalos de caucho, ime elástico,
sempre se esforzou por mantelo de coro no contacto visual a exquisita educación de Hall. Aspirabas a procurar nela a sucesión de Fibonacci. Os ollos calvos só duran uns segundos. Xa sei que pensas que moitos outros antes que a ti se acubillaron nesa gruta, protexéndose da intemperie das horas e do seu coñecido malfado. Non existe altar sen bordado. Non existe piedade sen pregos. Os miradores non foron concibidos para mirar. Nos miradores escárbase. Sube ao mirador del río e precipítate por entre a calima. Antes do golfe definitivo, xa non poderás respirar. Xusto aí, ela, cadela de canela. Na transformación, a inocencia desaparece, como chatarra no mercado negro. Por partes. Todo depende do espazo dispoñible na furgoneta. Se a terra ten fame, debe satisfacela e entregarlle todos os cordóns umbilicais dos que fixo provisión. Os fetos non se enterraron sós baixo a catedral. O circo precisa látegos para domar as feras. Erección sadomasoquista é a dos templos. A perfección dos pináculos foi obra de escravos. E gústame suliñar especialmente este último verso, non? A perfección dos pináculos foi obra de escravos. Porque creo que nesta sociedade hai outro tipo de escravitude, pero eso non significa que non a siga habendo, ainda que sexa diferente, noutros termos. Gústame tamén dicir que este libro aborda algo que eu chamo violencia cultural, non? Que creo que é un tipo de violencia machista que non está etiquetada como tal, é unha violencia que está metida na propia base do sistema e que non somos moitas veces conscientes, non? Da súa existencia. Hai unha serie de poemas no libro que están agrupados baixo o título A cultura, que contan a tarde que unha moza pasa nun centro comercial, buscando roupa da talla 34. E falo de violencia cultural porque a mí me parece dunha sociedade absolutamente enferma o feito de que unha muller poda entrar nunha tenda a comprar roupa da talla 34, pero unha muller entre nunha tenda a comprar roupa da talla 46 ou da talla 48 ou máis e teña que ir a unha tenda de tallas especiais. Iso asumímolo como normal, ninguén di absolutamente nada e para min é un acto de violencia contra as mulleres e contra o corpo das mulleres. E é tamén violencia machista, porque precisamente as persoas que dictan esas pautas, as persoas que están detrás das multinacionais que dictan esas pautas son maioritariamente homes. Esta serie de poemas titúlase A cultura. No mes de novembro xa comeza o Nadal. Adora a melodía dos centros comerciais nesa época. Igual que nos filmes de terror, a música é só unha premonición. A vítima sempre sofre o ataque en silencio. Na antiga Roma, os soldados fodían con tripas de roxelo. No século XXI, o capital viola cun innovador código binario. As pantallas profilácticas son de natureza ultrasensible. Segue os pasos da modelo. Emula o seu xeito de entreabrir a boca. O sicario leva un plan de marketing debaixo do brazo. Merca e serás idéntica a ela. No briefing de medios só se contempla a síndrome de Hayward. En novembro xa comeza o Nadal, pero a neve aínda tardará algún tempo en caer. Borrará os prados co seu peso pluma. A posición dos pedreiros deixará de importar. Inservible a carne de caza quedará sepultada, a brancura homoxénea invadirá vales e pumios. Cando a música cese, ela seguirá bailando dentro dos probadores. As rapazas da tenda son tan riquiñas. As delgadas paséanse por todo o local e colocan as batas de forza no seu sitio. As gordas, de peitos prominentes, cobran detrás do mostrador.
Tras queimarse na praia, escamar a pel. Ese é o tecido exacto que procura. Metralla da exfoliación, celosía de células. Desculpe, buscaba un xersei liso que me cinguise un pouco máis. No antigo Exipto, as esfinxes tapiaron os corpos embalsamados. Na tenda, os escotes sorrín para ela igual que un emoticono. Vendas da talla 34 frearán a descomposición. Que só teñen as prendas que aparecen expostas. Tras a pel inerte, nace outra máis rosada e amnésica. Pro corpo é máis fácil adaptarse ás circunstancias que recuperar os territorios perdidos. Que se vou pagar en metálico ou con tarxeta, pecha os ollos e arrinca as páxinas a un libro. Nin tan sequera se lle ocorre que tamén pode ler en braille. Pousa as bolsas mentre soan as noticias na cafetería. A modelo de Victoria's Secret saiu pouco despois do bombardeo sobre Gaza. Acto reflexo e baixar as pálpebras ante o golpe inminente. Morder na goma de mascar durante o despegue e preservar con estrategia a propia infraestructura. A modelo logrou penetrar no televisor, saltar os cabos, evadir os díxitos e situarse naquela mesquita para ciscar bolas de Nadal por todos os lados. Tras a noticia de Victoria's Secret, o sangue dos musulmáns converte os peitos en cereixas maduras que manchan os dentes. Este poema péchase un pouco falando desa falta de transición que temos moitas veces cando consumimos informativos, noticias, non? Na que pasamos do terror máis absoluto a este tipo de noticias teóricamente superficiais, pero que se nos paramos a reflexionar probablemente non, tampouco son tanto, non? E xa vou aí rematando, porque, bueno, evidentemente non vou a ler todos os poemas do libro para que tamén quen queira mercalo poida lelo con calma, non? Vou a rematar cos dous últimos textos que aparecen no libro e que teñen tamén unha influencia moi forte por parte do cine, non? Nesta ocasión non de Rita Hayworth, senón dun cineasta que a mí me gusta moito, que é Michael Haneke, e concretamente dunha película que se chama A pianista, que se non a vistedes eu recomendo porque me parece un gran filme. Falo desa película porque está protagonizada por a personaxe principal é unha profesora de piano no Conservatorio de Viena que ten unha reputación impoluta no contexto social no que ela vive, pero que despois, por detrás diso, agocha un pouso tremendamente escuro e lúgubre, non? E me pareceu tamén que era un personaxe que tiña moito que ver con este principio de dualidade, non? Pero escollino sobre todo porque non o fai en todas as películas, pero en algúns dos seus filmes Haneke acaba con un plano xeral moi amplo, no que aparecen as personaxes protagonistas, ou algúns dos personaxes protagonistas da película, rodeados dun entorno moi amplo, de tal forma que o personaxe adquire unha presenza minúscula, é como que é devorado pola contorna, non? Na que se atopa inserto, e na que evidentemente esa imaxe é moi difícil de trasladar a un libro. Eu sempre pensei que a mí me gustaría ser capaz de acabar un libro desta forma. Entón eu intentei facer a miña traducción como puiden desa imaxe final que a min tanto me fascinaba. Non destruitei a película, quero dicir, porque desvelei igualmente. Leo estes dous textiños e xa acabo. Plano xeral de longa duración. Plano incómodo, como nun filme de Michael Haneke. A secuencia definitiva de La pianista. Plano primitivo, que entronca co instinto precursor dos irmáns Lumière, eses visionarios que esculpiron a máis veloz das cariátides, o cinematógrafo. Erika Kutt, virtuosa profesora de piano no Conservatorio de Viena, camiña cunha ferida de coitelo no peito, ferida que ela mesma se provocou, como insecto ante o maxestoso edificio. A súa dor adquire unha presenza minúscula entre a beleza arquitectónica e a transfusión dos coches que van e veñen nun goteo cruel e indiferente.
A vida é iso, un plano fixo, pétreo, inabarcable, a saída dos obreiros da fábrica, a ollada dunha estatua, o seu dentro de campo, o desexo do seu visor, tirador de elite que caerá en combate ao non detectar a proximidade dun rival indescifrable. Ningún goberno reclamará os seus restos. Só o tempo é cada leito, no seu paso pronunciado e irreversible. Funde a negro, final abrupto, como nun filme de Michael Haneke. Natalia, non sei se queredes alguén facer algún comentario ou pregunta que vos poida responder ela. Pues verán acompañado de CD. As películas, non? No, máis pola voz túa, porque a dar esa entonación vai ser difícil, pero... Pues mira, unha idea para a segunda edición. Recordo vos que está a venta aquí en Librería Bahía, se non o compastes, e ainda estades a tempo. E, bueno, supoño que ela está disposta a firmar vos. Sí, a quen queira. O sea, que aproveitade que eso revaloriza moitos libros. Bueno, sin máis, se non queréis preguntar nada, poñemos o 10º acto. Moitas gracias pola vosa presencia, gracias a Librería Bahía por acollernos como a xente, e nada, hasta a próxima.